Que tal? Moi boas tardes, benvidos á Universidade de Vigo, como dicímosnos a nosa universidade. Estamos no edificio Redeiras, un edificio simbólico no berce da cidade de Vigo, para debatir. Estamos rumbo ao 15 de maio, o venres vaise decidir a primeira reitora da nosa universidade. Xa fixeron historia estas dúas mulleres, estas dúas aspirantes a ser a reitora da nosa universidade. Xa fixo historia Rosa Crujeiras na Universidade de Santiago de Compostela. Temos aquí o último debate, o derradeiro, antes da xornada de reflexión de mañá e a cita coas urnas deste venres. É unha longa carreira con dúas campañas electorais que tiveron que facer as dúas candidatas a reitora da nosa universidade. Este debate se poderá seguir en Radio Vigo, en Televigo, en Radio Ourense, en Radio Pontevedra. As direccións das tres radios consideraron oportuno que había que falar da nosa universidade, e cando falamos da nosa universidade, falamos do campus de Ourense, do campus de Pontevedra e do campus de Vigo. Así que agradecer tanto a Carmen García Mateo como a Belén Rubio a súa capacidade e tamén a súa xenerosidade para con Radio Pontevedra, Radio Vigo, Radio Ourense e Televigo para estar hoxe aquí. Na primeira volta, Carmen García Mateo conseguiu o 40,2% dos votos. Carmen, que tal? Moi boas tardes e grazas por estar con nós. Boas tardes, gracias a vos por organizar este evento. E Belén Rubio conseguiu o 33,9% dos votos. Belén Rubio, moitísimas grazas por estar con nós e por aceptar este debate. Moi ben, boa tarde e moitísimas grazas por mover este debate, grazas Jacobo tamén por moderalo e grazas a Carmen por querer seguir debatindo conmigo no sétimo debate, que xa estamos. Tamén. A nosa universidade busca a primeira reitora, vai ser historia, xa fixeron vostedes historia. Belén, comezamos por ti, as sensacións de cara a esta cita coas urnas deste 15 de maio, cales son as sensacións de Belén Rubio? Pois, en primeiro lugar, quero agradecer a todas as persoas que nos apoyaron o día 6 de maio, e tamén estamos nun momento, esta é a segunda volta, e considero que é un momento moi decisivo para a universidade, non? Porque temos claramente que elegir entre dous modelos moi diferenciados, non? Entón, a nosa comunidade ten que estar moi concienciada de que o resultado que salga destas eleccións é o que imos ter para os vindeiros 6 anos. Nos levamos tempo traballando nun programa, fixemos un programa moi traballado, moi concienciudo, con moitísimo detalle, con moitísimo cariño, moitísima dedicación, na que o eixo principal son as persoas, e ese é o noso objetivo principal, e o que queremos é unha universidade moitísimo máis flexible, máis aberta, máis internacional, máis dinámica, e tamén que sexa máis útil para a comunidade galega, para Galicia, no seu conxunto. Sensacións de Carmen García Mateo de cara a cita coas urnas do venres. Bueno, en primeiro lugar, como non podía ser de outra maneira, agradecer aos nosos votantes, en xeral a toda a comunidade universitaria que participou nas eleccións. Bueno, estamos de felicitación, de que haxa este bo clima e este alto nivel de participación. Como valoración, eu diría que o pasado día 6 a universidade, ao apoiar maioritariamente a nosa candidatura, ve a necesidade de un cambio. Nos presentamos un proxecto que sempre decimos que vai para pasar da improvisación á solvencia, un proxecto onde todas as persoas conten, pero teñamos un proxecto común, pasemos, como decimos, dun minifundismo a un proxecto compartido. Querendo sempre que a nosa universidade siga progresando, siga mellorando, como non podría ser de outra maneira. Pois imos co primeiro bloque, se lles parece. Belén Rubio, queríamos falar de financiamento, de persoal docente investigador, de investigación, de rankings internacionais, de peso e influencia, que isto falouse moito na campaña electoral, tamén Jacobo Porteiro. Quería comezar por aquí, neste primeiro bloque, nesta primeira quenda, cando queda vostede, Belén. Bueno, no ámbito do financiamento, eu quero resaltar que nós temos unha universidade económicamente saneada, que, ademais, a universidade todos os anos nos auditan as contas e temos moi claro que sempre os resultados desas auditorías foron en positivo. Todo elo tendo en conta que fomos quen de reducir todas as listas de acreditación, de profesorado acreditado que tiñamos, que fomos quen tamén de pagar completas as pagas extras que nos correspondían,
pagamos tamén algunhas débedas atrasadas que había na universidade e incluso pasamos o efecto dunha pandemia. E a pesar diso, pois seguimos tendo recursos e, polo tanto, a política de profesorado que imos levar a cabo vai a seguir sendo moi transparente e igual que sempre. Temos unha necesidade de facer unha remuda xeracional moi importante porque temos unha universidade envellecida, eso é claro, e, polo tanto, a nosa política de profesorado enfócase principalmente cara a esa remuda xeracional, con varios aspectos e varios procedementos que temos aí en curso. Ademais de esa remuda xeracional, dese carácter que temos, deses recursos que temos, eso nos permite tamén estar en moi boas condicións para negociar coa Xunta, coa Consellería, un novo plan de financiamento. Temos a sorte de que agora os plans de financiamento son a 5 anos e iso nos vai permitir ter unha estrategia e unha planificación de futuro e facer ese cambio que require a universidade, porque considero que o cambio que aporta nosa universidade en realidad é un recambio, é volver ao pasado. Tamén eles xa gobernaron anos atrás e neste momento non é un cambio significativo. E creo que eso a comunidade universitaria ten que coñecelo. Ao longo destes 8 anos tuvemos unha ventaxa nese sentido de que moito do noso profesorado se poido estabilizar, seguiremos con ese plan de estabilización e creo que eso é moi positivo para dar esa tranquilidade. E tamén a nivel do persoal técnico de Administración e Servicios tamén queremos aportar ese punto de vista. Falabas de rankings. Todo este resultado é fruto do traballo do persoal investigador, o persoal docente e investigador. E como consecuencia deso, a Universidade de Vigo neste momento atópase moi ben recoñecida tanto en rankings nacionais como internacionais. Podo enumerar moitísimos, pero vou mencionar só 2 ámbitos. Estamos na posición número 17 do mundo no ámbito de ciencia e tecnoloxía de alimentos. E estamos tamén moi ben posicionados en ciencias mariñas, en deporte e en moitas outras máis. Que precisamos agora? Pois dar un empurrón a ese persoal investigador, a esas persoas que están traballando arreo pola Universidade de Vigo, pois para apoialas máis, con proxectos, coa xestión deses proxectos e que a universidade sea máis áxil nese sentido. É dicir, non é que necesitamos máis financiamento, pero tamén máis planificación, máis organización e unha universidade moito máis aberta. Carmen, o seu turno para falar de financiamento, investigación, rankings internacionais, persoal docente investigador. Casi retomo coas últimas palabras que decía Belén de que necesitamos máis planificación, máis axilidade, non? Porque voume referir bastante a esas eipas que nestes momentos temos de casi parálise, non parálise, pero moi cercano a parálise nos temas de axilidade nas tramitacións, atrancos, un exceso de burocracia non só externa, sino sobre todo interna. Entón, empezando pola parte de investigación, a Universidade de Vigo, desde os seus comenzos nos anos 90, moitas de nós levamos aquí desde entonces, é un referente en vigor, en impulso, en atracción de talento e de fondos en convocatorias competitivas. Isto seguirá así, ten que seguir así, non pode ser de outra maneira, porque unha parte do financiamento da universidade unha parte moi importante, ven desa captación de fondos externos. Pero que notamos, os nosos investigadores o din, é que estamos perdendo non folgo, sino ilusión en acadar esos fondos e traelos para o Vigo. E por qué? Bueno, porque hai moitos exemplos de situacións que son atrancos, a falta de transparencia, por exemplo, na distribución dos custos indirectos dos proxectos, unha burocracia excesiva, non? Por lo tanto, temos que, para seguir sendo competitivos, e sobre todo resaltaría en todos os ámbitos, non puntualmente en algúns ámbitos que estamos, estamos super bien, estupendo que esteamos aí, temos que seguir, pero temos 3 campus, temos todos os ámbitos, e temos que traballar para todos os ámbitos, buscando un equilibrio interno ou buscando, ás veces, un reequilibrio interno. En canto aos temas de financiación, por un lado decía, estos fondos que os nosos investigadores, os nosos docentes, captan co seu traballo, pero tamén claramente non perdamos de vista que somos unha universidade pública,
polo tanto, financiados polas autoridades, e estamos neste momento nun momento crucial, porque estamos para negociar este novo plan de financiamento ante unha situación pois non só de envellecemento da plantilla, polo tanto a necesidade da remuda xeracional, sino tamén de descenso do número de alumnado, non? Polo tanto, estar traballando aí desde o primeiro momento é unha das motivacións máis fortes que temos en este equipo de traballo, non? Porque nos xogamos moitísimo e para elo temos que ser moi leales coas outras universidades e ter en conta, bueno, pues as novas necesidades, non? E por outro lado está o tema que tamén de financiamento moi importante, non? É verdad que a universidade somos as persoas, pero as persoas necesitamos unhos medios e unhas instalacións para poder desenvolver o noso traballo, polo tanto, neste novo período hai que poñer un acento especial ao tema das nosas infraestructuras, das nosas instalacións. Non sei se quere apuntar algo máis desto, pasamos ao seguinte bloque. Preguntar como vai afrontar o seu programa de goberno a remuda xeracional en concreto. Pois basicamente a remuda xeracional nós non vamos a pechar ningún centro, ninguna convocatoria que está en marcha, algo que nestos últimos días pues, salen en vídeos ou nos chegan por WhatsAppes. Non imos pechar ningún centro, non imos pechar ninguna titulación, non imos pechar ninguna convocatoria de talento, non imos a dar un volantazo. O que traballaremos son con políticas e con incentivos en positivo para reequilibrar ámbitos e facer a remuda xeracional de forma planificada, ordenada e, sobre todo, nos ámbitos, nos centros, nos lugares onde sexa máis prioritario, máis necesario. Ordenación, planificación, previsión. Bueno, nos temos ordenación, planificación e previsión, sin ninguna dúbida, non? E non fai falta máis que ver os datos, e se miramos os datos de investigación, tuvemos nos últimos 8 anos un crecemento, e eu diría que exponencial, incluso en moitos casos, non? E iso, ademais, está no noso portal de transparencia, e se poden ver perfectamente os datos de crecemento en indicadores, tanto de investigación como de transferencia. Eso é indudable, non? E os datos están aí, e como se suele decir, o dato mata o relato, non? Bueno, os datos tamén se torturan, Eu traballaba en datos desde o principio e decía un lingüista pero bueno. O seguinte bloque, se queren vostedes, ampliar a oferta, porque está escoitando moita xente que ten fillos, que ten fillas, que pensa no futuro. O futuro da nosa universidade, a ampliación da oferta de novos graus, esas batallas que se teñen que dar tamén cando se senten vostedes coa Xunta de Galicia, coa Administración, con outras universidades. Empezamos agora por vostede, Carmen, neste bloque. Como podemos ampliar a nosa oferta? Que ten pensado vostede nos universidade? Ampliar, digamos, crecer en número de títulos sempre está aí, digamos, non? Pero o acento ten que poñerse, ou pensamos que ten que poñerse en afianzar os nosos grados. Todos eles, en especial, bueno, pues aqueles que son moi distintivos, non? E moi competitivos. En xeral, non? Nós temos como prioridade a modernización da oferta de títulos para, sobre todo, adaptalos con rapidez ás novas tendencias, tanto docentes como tecnolóxicas, non? Por exemplo, a incorporación da IA como mediante un marco común en todas as titulacións, non? Creo que iso vai a ser un eixo de traballo fundamental para que as nosas titulacións sexan moitísimo máis atractivas e as familias e os estudantes escollan a Universidade de Vigo para os seus primeiros estudios, non? Eso tamén ten que ver coas instalacións, coa vida universitaria, coa vivenda, sabes? O que queremos é, bueno, pues que a experiencia universitaria sexa completa, eso as familias o teñen moi en conta, é un punto de traballo importantísimo. Claramente, non? Ao longo deste tempo, pois surdirán oportunidades de novos títulos, e aí é onde traballaremos cos centros. O que decimos sempre que non impoñeremos ningunha titulación aos centros, pero por outro lado, bueno, pues teñen que estar negociadas dentro do sistema universitario galego e Belén Rubio, como podemos seguir falando de consolidar, ampliar e que sexa a escolla dos nosos
ointes e espectadores tamén a nosa universidade. Bueno, creo que neste caso temos pouco debate, está claro que as novas titulacións irán un pouco en función pois, das demandas sociais e das demandas territoriais dos nosos 3 campus e que evidentemente pois, serán consensuadas e acordadas cos distintos centros docentes e, por suposto, pois, ao final negociadas na Xunta, que temos que negociar entre as 3 universidades galegas, non? Nesa, o que se coñece como mapa de titulacións no momento en que se abre. E evidentemente, pois, tamén eses aspectos que comentaba a miña compañeira, pois aspectos de novas tecnoloxías que terán que ser incorporadas nesas novas titulacións. E evidentemente, pois facer tamén máis énfase no mestrado e no doutoramento, porque eso pode axudar a traer moitísimo máis talento de fora, que é un aspecto no que temos tamén que incidir, porque temos moi claro que a partir do ano 2028, pois temos unha baixada de estudantes, unha baixada demográfica, non? A nivel nacional e a nivel galego, en particular tamén notable, e polo tanto pues, teremos que reforzar esa captación de estudantes e esa captación de talento fora. Imos agora con preguntas que nos trasladaron compañeiros tanto de Radio Ourense como de Radio Pontevedra e tamén da redacción de Radio Vigo, os 3 campus. E imos comezar por Ourense. O noso compañeiro Miguel Bernárdez trasladounos 3 temas, como gañar peso no campus de Ourense, o futuro real do campus da Auga, e a falta de prazas de residencia, que o tema da residencia é común nos tres campus. Belén Rubio, comezamos por vostede, tema de Ourense, esas son as preocupacións, pero pode vostede, se quere engadir algún tema máis. Sí, bueno, eu primeiro quero salientar o enorme crecemento que tuvo o campus de Ourense nestes últimos anos, non? Por mencionar, pois temos a consecución do campus de especialización Campus Auga, que todos coñecedes, e ademais se crearon 2 institutos de investigación novos neste período, non? O Instituto de Física, Computación e Ciencia Aeroespacial e o Instituto de Agroecoloxía e Alimentación. E todo eso pois, vai acompañado tamén con un crecemento en proxectos, sin ningunha duda, que foi tamén pois, moi notable. E aí o que precisamos, e o temos moi claro, é apoiar a ese persoal investigador do campus de Ourense para que facilite a vida e o traballo con eses proxectos e, sobre todo, o que necesitamos é reforzar o persoal técnico de Administración e Servicios, o PTSAs. E, polo tanto, nós aí propoñemos unha xerencia que experimentada, que ten experiencia en facer RPTs e o que temos é que facer o máis asiña posible unha RPT para devolverlle ao campus de Ourense o persoal de Administración e Servicios que precisaba e que tiña antes. En canto ao Campus Auga, o Campus Auga vai fenomenal. Estamos agora mesmo, que temos que presentar antes de finais de maio, o proceso de reacreditación do campus. Eu estou segura, non, segurísima, que vai sair adiante, porque os indicadores que temos son excelentes, e que, polo tanto, pois poderemos continuar con ese financiamento do campus de especialización, e iso nos permitirá traer predoctorais, traes postdoctorais, o sea, captar talento, sobre todo, e seguir traendo talento ao campus de Ourense. Efectivamente, como mencionabas, nos últimos tempos, pois temos un maior problema de vivenda, que eso tamén forma parte, temos claro que forma parte da vida universitaria e forma parte de atracción dese talento á universidade, e nós temos a proposta de ampliar a residencia do campus de Ourense e incluso tamén falamos co Concello coa posibilidade de buscar alugueres no casco histórico, dando facilidade aos estudantes para que poidan, primeiro, enriquecer a vida da cidade de Ourense, aí con estudantes, e tamén facilitar a vida do persoal dos estudantes que veñan á Universidade de Vigo e ao campus de Ourense. Carmen García Mateo, como podemos mellorar o campus de Ourense, a terceira cidade de Galicia, que moitas veces esquecemos tamén a potencia que ten a cidade de Ourense? Nos defendemos unha idea de campus global, ¿no? para Ourense. Un campus con todos os ámbitos de coñecemento, é verdad que o máis especializado posible, porque eso reforza a atracción, non? de estudantes hacia o campus, non? Con un elevado nivel de autonomía na xestión, non? Na xestión de fondos propios, non? Cando decimos de unha oferta distintiva, non? Pois en este momento, claramente xa recoñecemos titulacións que son exclusivas do campus de Ourense, como poden ser Relacións Internacionais, que, aunque é un título conxunto entre
entre varias universidades, pero está no campus de Ourense na Universidade de Vigo, como é Enxeñería Aeroespacial, bueno, pues, titulacións do ámbito de informática, non? E de inteligencia artificial. Son titulacións moi atractivas que fan, bueno, pues eso, que o campus de Ourense pois sexa unha lección para moitos estudantes, para moitas familias. Co cal, bueno, pues, co que no epígrafe que estábamos a decir do tema da vivenda, non? Nos, no noso programa, en xeral, para todos os campus, temos aspectos específicos de vivenda que van, por un lado, ven a construción de residencias universitarias sempre partillando cos concellos correspondentes, non? E tendo en conta, pois, o plan de vivenda do Estado, e tamén, bueno, pois, unha liña de creación de bolsas de alugueiro, non? Para que, bueno, pues, os nosos estudantes estexan máis protegidos e teñan unha mellor oferta. Pero é fundamental para un campus, non? Para atraer estudantes de fora, pues, ter esa oferta amplia e consolidada, non? Con respecto ao campus Auga, non campus de especialización, aledámonos todos moitísimo de acadar o selo de excelencia, o selo de especialización da Xunta de Galicia, o que traballaremos para conseguir o seguinte chanzo e ter o mismo nivel, por exemplo, co campus de Ferrol, non? Pois Pontevedra, Ramón Mella, o noso compañeiro, trasladounos 3 asuntos, un deles a residencia de estudiantes, que era un proxecto que estaba aí, novas titulacións e o grau de cinema en comunicación e ampliación de prazas no grau de deseño. Son os 3 asuntos que plantexou Carmen. Comezamos por vostede. Empezamos polo último, de residencia de estudantes, non? O campus de Pontevedra é o único campus da Universidade de Vigo que non ten unha residencia universitaria, digamos, pública, non? Bueno, pois era un obxectivo prioritario, traballar co Concello e cos autoridades para poñer en marcha esta residencia, non? En canto ás titulacións, tanto, bueno, como futuras que nos plantexa o vosso compañeiro, no? O grado de cinema, o actual do grado de diseño, das futuras xa falamos antes, non? Bueno, pois eso será un aspecto a ter en conta nos vindeiros de tempos, non? Existen, por exemplo, outras propostas, como un grado en lengua de signos, non? Bueno, eso tratarémoslo máis adiante, non? Pero sí que é verdade que o tema do grado de diseño que en esos momentos pois non ten unhas instalacións axeitadas, non? Pois está nun edificio administrativo no centro da cidade, aloxado do campus. A Facultade de Belas Artes en este momento ten unhas instalacións que tamén necesitan de mellora, pois é urxente, un dos temas urxentes. E nos no noso programa o que levamos é, bueno, pois impulsar desde o día 1 a construción de espacios docentes na parcela de Tafisa, non? Pois aí... Belén Rubio, Pontevedra, campus de Pontevedra. Sí, precisamente esta semana estuvemos nunha residencia privada en Pontevedra e os estudantes comentaron, non, que os 2 aspectos que máis lle preocupaban era, por unha banda, o que cambiara nestes últimos anos esa necesidade de ter vos alugueres ou de ter residencias, e tamén o transporte, non? Eses 2 aspectos son a nosa principal prioridade no campus de Pontevedra. E iso o temos clarísimo, non? Porque queremos ser atractivos para os estudantes, queremos que a Universidade de Vigo sexa atractiva para un campus que xa é moi atractivo e que xa ten unha identidade propia, non? Porque o campus de Pontevedra ten esa identidade da creatividade e, en realidade, tal como plantexas, ese grado en cinema encaixaría, en certa medida, nesa creatividade, nesa especialización, non, que ten o campus. Si ben, como decíamos antes, as novas titulacións non xurden así de repente, non xurden un pouco da petición dos centros e, sobre todo, de que haxa unha planificación, unha viabilidade e uns recursos para montala, non? Entón, haberá que ver nese momento ou nun determinado momento se iso existe, se existe a demanda por parte do centro, se existe esa posibilidade e se podemos levála adiante, non? E un pouco o mesmo podemos dicir para o caso de diseño. O caso de diseño está funcionando moi ben. Aí quero dicir que o equipo de Canal está traballando arreo pola titulación e ademais está tendo moitísima demanda e moitísima proyección que pode ter esa titulación, pero evidentemente plantexarse agora aumentar o número de prazas tamén vai depender
pois, deses recursos, de esa viabilidade e incluso tamén da autorización por parte da Xunta, porque cando queremos aumentar prazas nun determinado grado non podemos decidilo de xeito exclusivo desde a universidade, é dicir, temos que estar autorizados tamén para eso, non? E a veces eso pois condiciona reducir noutros grados, non? Entón hai que velo pois con certa tranquilidade e sosiego, non? Antes que tomar decisións así, digamos que atropelladas. Campus de Vigo, tamén temos reclamacións, na redacción falábamos de, bueno, a ETEA, isto cando falamos todas as semanas, eu creo que sexa a Universidade, sexa a Zona Franca, sexa a Xunta de Galicia, Concello de Vigo. ETEA, Campus do Mar, estamos en redeiras, a descentralización, que esta é o de achegar a Universidade tamén a cidade, se isto está nas axendas das futuras reitoras da nosa universidade, e o terceiro asunto tamén, residencia e transporte, que trasladan moita xente o tema do transporte. Belén, comezamos por vostedes. Sí. A ver, evidentemente o Campus do Mar, como o Campus do Mar na ETEA, é un soño dorado que levamos na Universidade de Vigo pois desde moitos reitores anteriores, non, que plantexaron esa posibilidade, non? Está claro que temos unha fortaleza estratégica na Universidade de Vigo, que o Campus do Mar e todo o ámbito mariño, é dicir, temos investigadores moi recoñecidos na lista de Stanford que aparecen nese ámbito, temos un centro de investigación mariña e logo tamén temos titulacións, temos o grau, temos o mestrado, temos un doutoramento, o doutoramento do mar, partillado con as outras universidades galegas e universidades do norte de Portugal, que permite ter esa fortaleza e ademais temos recoñecemento internacional. Falaba antes do ranking de Xangai, non? No que aparecemos tamén moi ben posicionados. Pois para mí creo que a conxunción desa docencia, a investigación e a transferencia, é dicir, a pesca, a acuicultura, a economía azul, a enerxía azul, todos esos que son factores e aspectos que están recollidos a día de hoxe e que vivimos, non? Que o vivimos na cidade de Vigo diariamente e nos permiten facer esa transferencia directa, todos esos xuntos nos permitirían acadar ese nivel de excelencia e ese nivel de recoñecemento para que fóramos non só coñecidos, senón moi recoñecidos a nivel internacional. E o lugar onde podería confluir todo eso, pois sería na ETEA, evidentemente. Ese é o meu punto de vista, sen ninguna dúbida. Queda residencia, non sei, residencia e transporte, señor Rubio. Evidentemente, a parte de residencia, xa dixemos tamén, temos unha proposta de ampliación da residencia que está no campus para que ademais teña tamén un comedor e, por suposto, queremos negociar co Concello para a posibilidade de establecer aquí unha residencia na cidade, evidentemente, que ademais a Universidade de Vigo, como temos este edificio e de feito xa facemos aquí moitas actividades de divulgación e de coñecemento científico para promover ese coñecemento da universidade, queremos tamén que sexa moito máis o estudantado que viva máis na cidade, non? Eso o temos moi claro. E outra das reivindicacións que tamén estuvemos na residencia do campus, foi o tema do transporte. Temos que revisar coa concesionaria o convenio que temos actualmente, porque nos últimos tempos sí que hubo unha minoración nas frecuencias, nos horarios e incluso no número de liñas, non? Entón temos que efectivamente concretar para mellorar e o temos clarísimo, outra de nosas prioridades. Carmen, Campus de Vigo. Campus de Vigo. Bueno, como calquera dos outros dos campus, non? Campus de Vigo ten dúas sedes, unha sede en Torrecedeira, en torno a Torrecedeira, unha sede en Lagoas Marcosende. A nosa defensa é de a vida universitaria en campus. Non entendemos a vida universitaria, a docencia, a investigación e transferencia espallada por edificios, unha cidade, sexa pequena ou sexa grande. Nos defendemos a idea de campus. Por lo tanto, no noso programa, nestes 6 anos, cuidaremos moitísimos campus. Os campus son a nosa tarxeta de presentación cara á sociedade, cara aos futuros alumnos, non?
claro, no campus de Vigo, no campus de Marcosende, pues temos aspectos que temos que mellorar, como son, pues eso, o transporte, Vitrasa, ¿no? Xa que estamos en Vigo, Vitrasa. Pois sí, hai que seguir traballando co Concello e co concesionaria, e incluso plantexar, bueno, pues, rutas alternativas. Nestes momentos, debido tamén ao tema da vivienda, moitos estudantes xa non poden estar aloxados no centro da cidade ou en zonas que tradicionalmente onde estaban, senón que ahora están pues, en Navia ou están en Teis, non? Por lo tanto, hai que revisar pues, esas lanzadeiras, non? Para que sexan moitísimo máis eficientes, non? A residencia universitaria en Lagoas Marcosende pois, sí que tamén necesita dese transporte, non? Para ser moito máis atractiva do que agora. Co tema de aumentar as plazas de residencia, pois xa comentei antes, traballaremos co Concello, neste caso co Concello de Vigo, para conseguir máis plazas de residencia. Tema de campus do mar. Para min, Campus do Mar é un proxecto estratégico desta universidade que leva apostando por el máis de 20 e tantos anos, non? Que é un referente a nivel nacional e internacional, a nivel de docencia, de investigación, de transferencia, ¿no? De formación, e que, bueno, pois hai distintas, é un ecosistema, ademais que no que participamos non só a Universidade de Vigo, sino en outras universidades e incluso lideramos, non? Pois o que necesitamos é manter o nivel de excelencia, que consideramos que en algúns aspectos hai indicadores de que, bueno, pues non estamos tan fortes como estábamos, polo tanto, hai que darlle un pulo, non podemos perder ningunha oportunidade, por exemplo, pues, cos temas de avaliación do Centro de Investigación Mariñas dentro da rede CIGUS, de Centros de Investigación da Xunta de Galicia, ¿no? Por tanto, temos que estar moi atentos a eso, a non perder, a fomentar as colaboracións con institutos de investigación, co CSIC, con universidades estranxeiras, non? Nesa configuración pois, hai distintas instalacións que están no campus de Marcosende, está a CIMAT en Toralla, e agora non? Parece que temos esa oportunidade de ter pois, máis instalacións na TEA, en Teis, non? Entón, bueno, pois eso sí que se incorporará a este proxecto, traballaremos con todos os investigadores e a Facultade de Ciencias do Mar da Universidade para ir cara a aumentar as nosas dotacións na ETEA. Pero aí sí que non nos plantexamos a priori pois dislocar docencia de grao, de máster, doutoramento, cara a TEA, basicamente porque as instalacións quedaríanse cortas. E aparte de que eso que decimos de vida universitaria, o campus ofrece bibliotecas, ofrece instalacións deportivas, ofrece instalacións culturais que non podemos crear un terceiro campus, digamos, en Vigo. Queren apuntar algo disto ou pasamos ao Bueno, seguinte bloque? a mí me parece unha oportunidade excelente e algún dos estudios sobre espazos xa están analizados, non? Sí que caberían perfectamente a facultade e o Centro de Investigación Mariña, se vai crear ali unha residencia tamén por parte do Concello e creo que é unha boa oportunidade, un aparcamento subterráneo, entón, digamos que en torno ao que xa existe, pois pode nuclear e pode crecer moitas máis cousas, non? Temos dous novos edificios, que é o edificio Morse e Enfermería, ademais do que xa tiñamos o Faraday e a posibilidade de ter o Siemens, non? Con cual, eu creo que con ese volumen de edificios, verdadeiramente sí que podemos construir un campus, non? Un campus preto do mar, para titulacións do mar e para investigación en ciencia mariña. Carmen, quere apuntar vostede algo disto? Cando dicen que sempre preto do mar, pois a veces dices, bueno, entonces Industriais tería que estar en Citroën. Pois que o mar é estupendo velo desde as ventanas, non? Pero relacionalo
tan directamente con a docencia, pois creo que necesita maior estudo. Imos co... pues quería... No, iba a decir que en Citroën, que agora se chama Stellantis, Sí, non? O ideal é que os nosos estudantes fagan doutoramentos industriais e que fagan prácticas ali tamén. sí. Polo tanto, eu creo que o contacto directo, a parte experiencial, non, que aportan tamén as titulacións, é moi importante, desde o meu punto de Totalmente vista. de acordo. O Medicina Gate, como eu lle chamo, que claro, cando estamos falando, é que levamos case un ano falando disto, pero cando vostedes sexan a reitora da nosa universidade, nesa xuntanza cos outros reitores e reitoras, co Conselleiro de Educación, co Conselleiro de Sanidade, Medicina, o futuro de Medicina que se falou moito, e tamén hai un aspecto que engadimos neste bloque que é a Facultade de Enfermaría, que afecta tamén os tres campus. Belén Rubio, comezamos por vostede, que fará cando sexa reitora nesa xuntanza coa administración e cos outros reitores, e o tema tamén de enfermaría. Bueno, pois evidentemente medicina é unha, digamos, unha cuestión estratégica, non? É unha débeda histórica, se empezou a pedir medicina na Universidade de Vigo no ano 91, o sea que sí que levamos xa moito tempo detrás de medicina, pero volvo a decir o que decía antes, non? Cando un se plantexa montar unha nova titulación, un novo grau, o primeiro que tes que ver é se tes recursos, se tes profesorado e se tes infraestructuras e viabilidade para elas, non? Neste momento temos ese convenio de descentralización ao que se chegou a ese acordo e, en principio, esa descentralización vai ter lugar durante os vindeiros 3 anos. Eu creo que esos 3 anos, se non se torce, evidentemente, se se torcera, nós xa estamos preparando neste momento un plan de estudos de medicina, xa temos unha base elaborada por si houbera calquera tranco ou non se cumple ese convenio, pero no caso de que vai adiante, temos eses 3 anos van a ser clave para poder avanzar, afianzar todos eses temas que mencionaba e, polo tanto, pues, crear ese grau en medicina con base sólida e con importante profesorado, recursos e demais, non? Temos ese tempo para desenvolvelo. E aí pode haber dúas opcións, ou ben ir a un grado de xeito individual, ou ben ir a un grado partillado cas outras dúas universidades, que eu non descarto en absoluto, e que xa o dixen algunha vez. Temos xa varias titulacións, comentaba antes a profesora García Mateo, Inteligencia Artificial, Relacións Internacionais, que están partilladas cas outras universidades e están funcionando moi ben. Está claro que temos capacidade tanto hospitalaria como da área sanitaria de Galicia, como na nosa universidade, coñecemento, investigación biomédica e todos eses aspectos para xerar ese caldo de cultivo que poidamos avanzar nesa dirección, xa sexa individual ou partillada. Enfermaría? E o paso algo semellante en enfermería. Enfermería xa casi unha realidade, despois de que se pasaron todos os atrancos de acreditacións e demais, é posible que empece, non este curso que empeza, sino o seguinte, e nós, como xa estamos en previsión de que imos ter moitas máis titulacións relacionadas co ámbito de ciencias da saúde, o que propoñemos tamén no noso programa desde o primeiro día é crear o ámbito de ciencias da saúde que ata agora non existía na Universidade de Vigo. Tiñamos o ámbito de ciencias onde estaban algúns dos profesionais do ámbito de ciencias da saúde. Creemos que iso vai poder reforzar moitísimo máis ese ámbito e, ademais, que va a dar a cubillo a todas estas novas titulacións que se incorporan desde xa. Carmen García Mateo, nesa primeira xuntanza, visualice vostede, cos conselleiros e tamén cos outros reitores. Nesa primeira xuntanza me estás a falar de xa falar de medicina ou de a situación de agora? Medicina, sí. A situación de agora, claramente hai un acordo de descentralización, nós tenemos que, non pode ser de outra maneira que respetalo, non? E además traballar para que funcione. Interésanos a todos, ademais, que funcione, que esa descentralización sexa efectiva de cuarto, quinto e sexto, non? Pero sin perder de vista que unha vez remate o período que neste momento temos firmado, asinado, non? Pois existe esa posibilidade real de poñer en marcha os estudos completos, non? O que nos decimos é que sería unha moi boa oportunidade para a Universidade de Vigo para a Universidade de Vigo, non? Ter unha titulación de medicina, como decía Belén, pois tan demandada, non? Tan demandada pola sociedade, incluso pola universidade, non? Entón, o que queremos é estar preparados. E para estar preparados, creemos que hai que darlle tamén moito interés e prestarlle moita atención aos temas de doutoramento.
Para iso temos os grupos de investigación, facer canteira e colaborar co personal clínico dos hospitais, non? Para que, bueno, pois, personal clínico dos hospitais do sur de Galicia pois, estén acreditados e cando poñamos en marcha a titulación pois, teñamos os recursos humanos, non? Porque non só é preparar unha memoria, a memoria podemos prepararla en 2 meses, 3 meses, sino ter os recursos para poder efectivamente implantar a titulación. Enfermaría? A enfermería é xa unha realidade a descentralización. Todavía non vimos o convenio, pero está aí, a desascripción. A desascripción das dúas titulacións que dous centros que son do Sergas e un centro que é da Diputación de Pontevedra, non? Por tanto, temos aí un traballo importantísimo, non? Desa transición dese personal que era do Sergas pasar a personal da Vigo. E o mismo, non? Centraremos muitísimo neso, centrarémonos na parte de máster e na parte de doutoramento en enfermería tamén, non? Co cal a Universidade de Vigo sí que vai tendo, bueno, pois unha serie de titulacións de grao, de máster, de doutoramento no ámbito de ciencias da saúde. Quedanos pouco tempo porque temos que encaixalo. Quería que lancen vostedes unha mensaxe, tema de persoal técnico, xestión, administrativo, servizos, e tamén despois pecharemos con ese minuto de euro. Pídolles brevidade. Belén Rubio, cal sería esa mensaxe para o persoal? Sí, a ver, nós de feito solicitamos este bloque porque en todos os debates que tivemos pois nunca había un bloque para PTXAs. E a nós nos parece moi importante porque o que temos que pensar é que cada título que se xenera na universidade hai detrás persoas, cada centro de docente pois hai detrás persoas, ou cada proxecto de investigación que se solicita hai detrás persoas. E esas persoas son parte dese colectivo PTXAs. Nós, nese afán de transparencia que levamos a bordo do noso equipo e do noso programa, o que decidimos é presentar a persoa que por primeira vez, que se presentou por primeira vez nestas eleccións, tamén no caso de Jacobo Porteiro, presentar a persoa que vai levar a xerencia, que é unha persoa con moitísima experiencia, que é unha persoa dialogante, con capacidade de negociación e con capacidade de diálogo, con moito coñecemento e un coñecemento moi profundo da administración, das institucións, e creo que iso é unha parte moi importante, e creo que o noso PTXAs debería recoñecer eso frente a un cheque en branco, que neste caso, pois, presenta a profesora García Mateo, que non se sabe se vai haber unha persoa que ten coñecementos de administración, que ten coñecementos de xestión ou que non ten ningún tipo de coñecemento nese sentido, e incluso, moi importante tamén, o seu talante, non? Entón, nese sentido, nós temos unhas medidas moi concretas no programa, que ademais, hoxe, pois vamos a recircular polas redes tamén con prazos moi exactos, e o que queremos é, pois por unha parte, organizar, promover unha RPT, que decía antes, pero tamén estabilizar o persoal, tamén promover cambios nas listas de interinidade, que xa tuvemos varias xuntanzas con eles, bueno, moitos aspectos que están recollidos no programa desde o primeiro día e que me tivera gustado ser quen de contrastar coa persoa de xerencia do outro equipo que non nos denon a oportunidade. Cal sería a súa mensaxe? A miña mensaxe é que os grandes problemas do PTXAs na UVigo destes anos non se explican pola personalidade de ningunha xerencia concreta, non? As baixas sin cubrir, a falta de promoción profesional, a falta de un plan de formación, a expansión de unha administración paralela con decenas de direccións de área ou abandono durante 8 anos das políticas de PTXAs que agora pretenden arranxarse rapidamente con negociacións in extremis e coa presentación de unha persoa para a xerencia, non? Pois todo isto non son cuestións de simpatía persoal, non? Son problemas profundos que levamos sufrindo especialmente nos últimos 4 anos con unha persoa en xerencia que estuvo aí desde fai 4 anos con moitas eivas, non? Polo tanto, nós o que levamos defendendo desde a campaña, desde o primeiro día, desde o primeiro debate co PTXAs, antes incluso da campaña, é que a xerencia debe executar as políticas definidas polo equipo rectoral e polos órganos de goberno. E se non funciona, se recambia porque é un cargo de alta dirección. Quedanos nada, segundos para esa última mensaxe antes da cita coas urnas do venres
Xa fixeron vostede historia, agradecer tamén o talante, tamén de Jacobo Porteiro, e o 9º debate, comentaron as candidatas a reitora, eso é moi importante ese talante. Cal sería o derradeiro mensaxe de Belén Rubio para pechar de cara á comunidade universitaria da nosa Universidade de Vigo? Bueno, pues agradecer a Cadena SER que me dé a oportunidade de dirixirme a toda a comunidade universitaria, ao estudantado, a PDI e a PTSAS, decir que esta segunda volta é, sen dúbida, un momento decisivo, un momento crucial, porque neste caso se decide o futuro para os vindeiros 6 anos, e que os modelos de universidade son diferentes. Aproveitar para comentar que creo que sería moi importante que a xente analizara ben os programas, as diferenzas que temos entre os programas, pois neste caso, por exemplo, a diferencia entre vicerreitorías, non? Eles non levan unha vicerreitoría de internacionalización ou de comunicación, e iso para nós son aspectos moi importantes. Nós traballamos moitísimo ese programa, fixemos un programa realista, un programa ambicioso, pero un programa executable, que sabemos que podemos realizar. E queremos aí ter unha universidade moito máis institucional, con unha mellor calidade docente, máis internacional, con máis investigación, máis transferencia e, sobre todo, é moi importante que coide das persoas e que non deixe nunca a ninguén detrás. Eso o temos clarísimo. Entón, pido vos o apoio para esta nova etapa na que vamos a traballar desde a experiencia, aproveitando o que xa temos ben feito, que está ben e que se pode aproveitar, e intentando remudar aquelas cousas que o mellor funcionaron ou podemos mellorar e que funcionaron un pouco mellor, porque creemos que xunto podemos ter unha universidade de futuro, unha universidade mellor. Derradeiro mensaxe de Carmen García Mateo. Bueno, pois animamos a toda a comunidade universitaria a que acuda a votar este venres, non? Para confirmar a maioría que nos concedeu pois fai unha semana, non? Queremos poñernos a traballar canto antes, con solvencia, con rigor, con transparencia, baixo o noso lema de todas as persoas, pero un único proxecto, un proxecto compartido, para levar esta universidade todavía un chanzo máis en excelencia docente, investigadora e de transferencia. Pois Belén Rubio, Carmen García Mateo, moitísimas grazas, sorte, que leven o mellor posible a xornada de reflexión tamén, que é o máis cómodo. Grazas por esta deferencia que tiveron vostedes, a vostedes e os seus equipos que tamén fixeron un traballo arreo durante todos estes días, estas dúas campañas electorais. Grazas a Radio Pontevedra, a Radio Ourense, a Radio Vigo, a Televigo. Grazas e deica mañá.